As festas do Albariño 2022 xa teñen a súa imaxe do cartel. O deseño seleccionado foi creado polo meisino Pablo Sortal. O deseñador gráfico repite este honor despois de conseguilo no 2019. A súa imaxe mostra a súa visión das festas do Albariño. Y quise representar un poco como yo veo la fiesta del Albariño, ya la figura de la botella, de la copa, pero también del paisaje y de, pues a veces que llueve o así, pues intenté representar como yo veo la fiesta en una ilustración. O gañador foi escollido por un xurado composto polo Concelleiro de Cultura de Cambados, o técnico de Cultura da Vila, un pintor profesional, un representante do Consello Regulador da ADO e pola gañadora da pasada edición. Pablo móstrase moi contento con este premio. Bien, contento. Estaba algo nervioso, pensé que se presentaría más gente, pero bien, o sea, estoy muy contento y me alegra. O sea, más que nada ahora, después de la pandemia y tal, pues oye, estoy contento de que sea el mío. As festas do Albariño xa están á volta da esquina e dende o Concello agardan unha gran afluencia de visitantes. Sí, supoñemos que sí. A ver, son 2 anos sin a festa propiamente dita. Vimos da pandemia, é o 70 aniversario, a programación é moi completa e variada, con un cartel, digamos, de artistas moi relevante e, bueno, sí que estamos a tope xa con todos os preparativos para agardar pois unha masiva afluencia de visitantes. De feito, en previsión dunha posible masificación, o Concello trasladará as orquestras ao Porto de Santomé. Cando menos o venres o sábado as orquestas irán para Santomé, para o paseo marítimo, para unha esplanada que hai ali, onde se celebran tamén normalmente a festa de Santa Margarita da Valvanera. Entendemos que pode haber moita masificación aquí e queremos de alguma maneira expandir tamén os eventos. En Santomé vai haber máis eventos, vai haber actuacións para o público infantil, vai haber tamén un concerto de música electrónica, na Praza do Con, vai haber moitos eventos de Santomé este ano no Albariño. En Cambados xa teñen case todo listo para a celebración do Albariño. Queda pendente coñecer o número de adegas que formarán parte do Paseo da Calzada. As casetas abrirán ao redor do 31 de xullo, pero as food trucks comezarán a servir a partir do 29.